acabóse. Non diré máis voltas. Non. Teño medo, quero marchar daqui, quero ir para casa. Non podes, non debes. Ben perder ante adversario, mal perder ante mí. Ben, pois teño medo. Ai. Teño medo, non se declara. Que quere que Ai. faga? Concentra, enfoca forza. Danielson, ti mellor karate aínda dentro ti. Agora momento sair. Rematou o descanso. Competidores ao seu posto. Veña arriba! Ao teu posto, Laruso! És un marrán! É o teu mestre chinés outro marrán! Érgate! Ti és un campeón! Estás menoso! És un macaco! E o teu mestre non ten nin a máis mínima idea de karate! Estás moindo! És unha merda! O teu karate é unha merda! E o teu mestre é outra merda! Non é nada! Oesme, Laruso! És meu! Onde está agora o teu mestre Madero? É un cultista que non se aprendeu nada! Nin karate, nin trapos de gaitas! Vérgate! Oesme! Ao seu posto. Atención, preparados. Comecen. ¡Ay! ¡Acaba con él! ¡Acaba con él! Veña. ¡Marcha yo punto! ¡Ay! ¡Acaba con él! ¡Señor Miyagi! ¡Ganamos! ¡Ganamos! ¡Ganamos, señor Miyagi! ¡Ganamos!